Remátase a improvisación, presentado todo o equipo. Mónica, bos días. Hola, bos días. Está de santo vostede a finais deste mes, non creo? Sí. 27 de agosto debe ser, 26, 27 ou 28. Creo que acerto, non? Sí. Bueno. O 27. O día 27 é o meu santo, sí. Moi ben. Mónica González é alcaldesa en funcións da Baña e hoxe non a chamamos pola súa onomástica, todo o contrario. Porque hai unha mala noticia. Hubo un pleno extraordinario ás 9. Que decisión tomaron os grupos políticos do Concello da Baña no Val do Barcala? O pleno de hoxe, que era un pleno convocado de urxencia, era para, manifestar públicamente a unión de, dos tres partidos políticos que temos representación no pleno. Unánimemente, rexeitamos o peche da sucursal bancaria de Abanca que temos no noso termo municipal. Parece ser, porque non hai un comunicado oficial, que efectivamente é eminente o peche desta entidade que leva máis de 50 anos aberta aquí na Baña e que nos quedaríamos en unha entidade bancaria onde os nosos veciños e veciñas podan facer as xestións pertinentes. Ben, por certo, unha poboación do interior envellecida, non? Sí. Sí. Algo máis de 3.000 habitantes. Correcto. Sí. Entre Negreira e Santa Comba, e agora terán que ir alí. Sí, en principio parece ser que nos van a derivar a sede que teñen en Negreira, pero por cercanía efectivamente tamén nos queda preto Santa Comba e nos deixan totalmente descubertos. Como comento, non hai comunicación oficial, ao final é unha empresa privada que tampouco ten por que comunicarnos ao Concello o que vai a facer dentro da súa organización, pero creemos que evidentemente un banco é algo máis con a entidade privada, e máis no caso de, neste caso en concreto, que era unha oficina que estivo vinculada ás caixas de aforros que tiñan unha labor xa non só financiera, senón tamén social, e a verdade é que estamos un pouco en estado de shock porque, non contábamos con esta noticia, menos nestes momentos, e para nós é realmente é un sablazo a política de dinamización que estábamos intentando levar adiante para atraer poboación. Neste momento a verdade é que é unha moi mala noticia. Entenden algo, porque miren, na banca hai eres, hai adelgazamento de plantillas, hai despedimentos netos, hai recolocacións, hai baixas voluntarias, aumentan as comisións, quero decir, a banca preparou un ano de despedimentos masivos con máis de 15.000 saídas. E resulta que con esta situación pechan oficinas, é algo realmente contradictorio, non? E máis, vou facer un apuntamento. A oficina que temos aquí na Baña reformarona fai un par de meses, por eso nada facía presaxiar que íbamos a acabar con este final, que esperemos que non sea o fin, que íbamos a loitar para que non sea así, pero vémoslo complicado, pero realmente unha reforma integral, completa, donde, modernizaron o que foi en sí o espazo, por eso ainda todavía é máis contradictorio, dentro da línea que comentas, ainda é máis sangrante, se cabe, non? Vale, pois van a tomar medidas e van a intentar en todo xeito abrir negociacións. Cóntolle, non é para consolalos, pero hoxe é 1 da tarde unha concentración en Vimianzo polo peche da oficina en Baíñas. Sí. Outra oficina que tamén pecha. Xa sei que hai 52 unidades de poboación en Galicia, 52 concellos que están perdendo. Por certo, chámame a atención tamén o de Dumbría, que non é un concello pequeno, nin é un concello ninguneado, e resulta que tamén hai rumores de peche. En fin, pois agardamos que haxa unha solución e aí queda. Hoxe foi o pleno extraordinario, debeu de ser moi rápido, non? Sí, foi un pleno rápido porque xa tuveramos unhas reunións previas e evidentemente, a pesar de que a situación política na Baña é complicada, sí que é certo que os portavoces dos tres partidos políticos tamén se convocou o portavoz do Bloque Nacionalista Galego, a pesar de que non ten representación plenaria, sí, evidentemente, imos ir todos na mesma línea, imos facer un bloque común, porque evidentemente a división non nos levaría a nada, e imos traballar en consonancia. E se mo permites comentarche brevemente que efectivamente estamos ao tanto da situación tanto de SAS como que vai a pasar en Vimianzo con respecto á sucursal que teñen en Baíñas, que tamén parece ser que se pronostica que van a pechar, e vamos a facer unha actuación conxunta e está previsto que se convoque aos medios para mañán
facer unha rolda de prensa conxunta Zas, Vimianzo e A Baña, máis que nada porque xeográficamente estamos preto, imos intentar facer unha presión conxunta e seguir unha liña de actuación. Incluso vais a solicitar unha reunión co presidente da Xunta de Galicia para que interceda un pouco con esta compañía. Tamén se programou xa se pediu, solicitou unha cita con responsables da entidade bancaria, tamén unha reunión con eles para que nos expliquen os porqués, que máis ou menos, todos podemos... Vale, xa teñen a hora da rolda de prensa, non? Pénsase que ás 12 da mañán convocarase agora os medios e vai ser en Zas. En Zas, claro, digo eu porque non por nada, sino porque sería o lugar máis céntrico. Moi ben. Sí. Apague a luz antes de que está moi cara, antes de deixar o consello. Dígalle aos funcionarios que por favor que gasten pouca luz. Hoxe vostede que esta semana que elixe piscina ou ir á praia a Moros? Pois eu esta semana vou elixir piscina. Non son moi de praia, aínda que animo a todo o mundo a que vaya á praia, pero non son moi de praia. Pero hai que aproveitar os poucos días que levamos de sol, a verdad, e animo a todo o mundo a que dinamice polo menos o sector turístico, que boa falta lles fai, o sector da hostelería, e vayan a donde vayan, pois eso, un pouco de dinamismo e respetando as normas que seguimos en pandemia, e é importante. Moi ben, pois apague a luz, se vai ao banco, o mellor é algo histórico, sería a última vez que vostede, esperamos que non, que vaya a ese banco. Moitas gracias, Mónica. Moitas gracias, Xusto. Alcaldesa en funcións da Baña.